Tralo anuncio do director xeral de Enerxía de que non se autorizará a instalación dos depósitos de gas natural no Corrillo, o alcalde de Boiro aclarou que nin a empresa nin o propio concello tiveron coñecemento desta decisión. A este respecto, o rexedor amosouse bastante crítico cos argumentos esgrimidos pola Xunta para desautorizar o proxecto. E que se ben a Xoan Xosé Dieste tampouco lle gustaba a zona do Corrillo para esta instalación, si defendeu a súa total inocuidade. El Concello nunca ha dado para adelante ese proyecto. De hecho, no sé, nosotros hemos hablado con la Dirección Xeral que no nos gustaba y, de hecho, nunca hemos hecho ningún informe que se podía hacer contratando a alguien, amparándose que no había arquitecto, y la ubicación pues nos puede gustar más o nos puede gustar menos. El gas natural tiene una seguridad casi del 100%. Tiene un peso específico menor que el propano. Es imposible su intoxicación. El gas propano es estable en un edificio y se cae al suelo, menos específico que el aire, y el gas natural en un 98% se convierte, después de una escapada en aire, en un 98%. Neste punto puxo varios exemplos de instalacións similares noutros puntos do concello ou mesmo noutros municipios que levan máis de dúas décadas funcionando sen risco algún. Segundo o alcalde, as auténticas razóns de que o proxecto non siga adiante na parcela residen na falla de acordo entre a empresa e os propietarios en relación ao alugueiro da parcela. É por iso que dende hai tempo a empresa busca xa un emprazamento alternativo. Ya Gas Natural estaba buscando sitio y nos lo pedir a nosotros para ubicarlo en otro lado. Es más, el director xeral ni consultó con la empresa para saber lo que se veía. El director xeral alivió el asunto, le escurrió el bulto en un segundo y no supo argumentar, que lo está argumentando el alcalde, porque había colegios, decía, y estaba la calle principal, ¿y aquí qué hay? ¿Y aquí qué hay? Por lo tanto, lo que digo al director xeral es que hay que trabajar. Dende o Concello lembran ademais que a autorización deste tipo de instalacións depende únicamente da Xunta, posto que a administración local tan só lle compete informar sobre a catalogación urbanística dos terreos.